O Salón Internacional do Libro Infantil e Xuvenil quere seguir sendo unha porta aberta de cara ao mundo. Nesta 20ª edición, unha delegación de 23 profesionais da lectura, da ilustración e da mediación representarán a cultura convidada deste ano, a lusófona. Para nós é moi importante traer aquí unha cultura, un idioma que é irmão, que nos sustenta tamén como galegofalantes ao longo do mundo, co que chegamos a máis de 250 millóns de persoas en todo o planeta. Hai poucos idiomas que poidan decir o que decimos nós en galego e da potencia do noso idioma, aínda que pareza aquí, lamentablemente, que non o ten, non? Baixo o lema Revolución, o Salón pretende ofrecer unha gran panorámica da lusofonía e por iso haberá contacontos, obradoiros, talleres e recitais que traspasarán o pazo da cultura e chegarán ata as librarías da cidade. Entón hai librarías da nosa cidade que van ter contacontos, workshops, talleres de ilustración, presentacións de libros, recitais poéticos, ou igual que locais nocturnos como, por exemplo, a Taberna do Jazz ou Sopa de Gallo. No sexto edificio do museo haberá unha exposición retrospectiva que durará ata finais de abril. Tamén haberá actuacións musicais e representacións de películas lusófanas. Por outra banda, a gastronomía local incorpórase tamén ao evento. Entón a idea é incorporar todos os ámbitos, toda a vida da cidade dentro desta festa lusófona. Así, destaca tamén que hai 60 establecementos comerciais hosteleiros dentro de Pontevedra que se unen á iniciativa de engancharse dentro do Salón do Libro a promocionar, a visibilizar e a fusionar a cociña do país ou da cultura convidada coa galega. No salón haberá un espazo gastroliterario que ofrecerá obradoiros de cociña lusófana para os rapaces e as rapazas da cidade. Pensamos que esta vai ser unha iniciativa de homenaxe á cultura convidada moi importante e que ademais queremos que vai ter moito éxito, non? A todos os talleres de cociña para os rapaces é algo que chama moitísimo a atención. Entón, unha maneira de coñecer a cultura convidada é a través dos libros, pero tamén a través da música, pero tamén a través da súa comida. O evento, que comeza o día 22 de marzo e que se prolongará ata o 12 de abril, contará con 23 persoas convidadas que intentarán que Pontevedra se converta nunha revolución do mundo da lusofonía.